La parrilla gallega va a comenzar, la segunda temporada va a venir, con sonrisas y historias para vivir, nuevos entrevistados para flipar. Prender el fuego ya, los artistas están empezando a entrar. Prender el fuego ya, los artistas están empezando a entrar, la segunda temporada está lista para empezar. Bienvenidos al séptimo programa de La Parrilla Gallega. Hoy tenemos con nosotros al periodista Chicho Moldes. Hola Chicho, muchas gracias por venir y aceptar nuestra invitación. ¿Qué tal? Muchas gracias a vos por invitarme. Vamos a preparar las brasas. Nos gustaría empezar hablando de tus comienzos en el periodismo. Sabemos que en tu familia tenéis pasión por el periodismo. ¿Crees que a eso se debe también tu afición? Bueno, somos dous irmáns que somos os dous periodistas e coincide que os dous somos periodistas deportivos. E aparte que nos encanta o deporte, pero como eu son o maior, digamos que empeceu esa saga. Si con unha familia que nos gusta moitísimo o deporte, e como somos unha familia, tres irmáns, un non tanto, pero dous somos bastante extrovertidos, xuntamos aí deporte, extrovertidos, gustanos comunicar, informar, así que pillamos esa paixón. Bueno, pues guai. Sí. Bueno, ¿cómo fueron tus inicios en el mundo periodístico? ¿Es cierto que tienes hecho las crónicas deportivas del Cangas? Sí, vamos, eu teño unha paixón que o balonmán, encántame, aparte en Cangas é un deporte que está moi arraigado, meu pai xogou o balonmán, foi directivo do balonmán, e cando eu empecé a estudiar xornalismo en Santiago, que hai moitísimos anos, falo dos anos 90, mediados dos 90, pois xa facía crónicas do Cangas, colaboraba coa Voz de Galicia, coa Xencia F, había un periodista moi maior en Cangas que tiña 60 e tantos anos que facía crónicas do Alondras e do Cangas. Entón un día díxome pola rúa, sei que estás estudiando xornalismo, apeteceche facer crónicas do Alondras e do Cangas? Dixen, sí. E a partir de aí tive moitísima sorte, porque ao final deste mundo hai que ter tamén sorte, isto de estar no momento oportuno e no sitio aceitado. Acabei a carreira, seguín colaborando na Voz de Galicia, na Xencia F, fixen prácticas na Televisión de Galicia e para adiante todo como un foguete. Sí, pues qué bien. ¿Y te costó al principio gestionar la presión de trabajar en un ámbito tan competitivo como el periodismo? Non presión, o que pasa que no meu caso gustame traballar na tele e como estás moi exposto, si que ao principio inevitable hai moitos nervios. Eu lembrome nas primeiras entrevistas, nas primeiras retransmisións, chegaba despois a casa, collía a retransmisión, metía o DVD ou VHS naquela época, escoitaba todo o que decía, apuntaba as cousas que decía mal, dicía, ui, que desastre, non sei canto. Sempre cando está nese lado, como estás ti, pensa que a situación é peor. Así ti fas preguntas e dis, ui, me equivoqué de dicir isto, pero a xente que está na casa ou que te está oindo non sabe o que ti querías preguntar. Entón, nunca temos tantos erros como pensamos cando estamos nesa posición. Pero non en Galicia, polo menos, sin nas cidades importantes, en Madrid, en Barcelona, en Sevilla, aí sí hai moita rivalidade entre os medios de comunicación. En Galicia é unha situación bastante cómoda para ser xornalista, non hai moita presión entre medios e hai bastante compañerismo. Bueno, pues eso es lo importante. Sí. Uno de nuestros seguidores, Edu, nos ha dejado una pregunta para ti. ¿Cuál fue tu entrevista a pie de campo más complicada? A pé de campo. As máis complicadas sempre son ao principio. Polos nervios, porque non coñeces a xente. Lembro unha, eu agora fago, por exemplo, moitas retransmisións de traineras. E gústame moito facer retransmisións de traíñas. Que pasa? Cando entrei na tele, eu vi as traíñas en Cangas no Muelle, pero non coñecía demasiado ese mundo, nin os entrenadores, nin os remeiros. Mandaronme a facer unha entrevista. Lembro que era un campeonato galego. Entón a persoa que estaba retransmitindo, eu estaba no muelle e dime, vai a coller o campeón, o entrenador dos campeóns que está aí arriba. E eu realmente no palco había ali tantísimas persoas que eu non sabía nin quen era o campeón. Esa foi das máis complicadas porque me sonaba, non sei se este ou este, porque ainda por riba o campeón e o subcampeón, os entrenadores parecíanse físicamente. Collín a dinlle a Noraboa por ser campeón e dime, no, eu son o subcampeón. Saín rápido dicíndolle, pois Noraboa por ser campeón, vouche coller agora nun minuto, espera que vou a coller o campeón. E fun a coller o outro. Foi das máis complicadas. Despois, a medida que pasan os anos, xa non hai así moitas entrevistas complicadas porque, bueno, xa vas coñecendo a xente e habitualmente a xente é bastante agradecida cando faz entrevistas.
¿Y dónde fue esa entrevista de traineras? Porque yo practico remo. Practicas? Pois foi en Moaña. Foi en Moaña? Foi en Moaña. Era un duelo naquela época, estaba loitando Perillo contra Tirán. En Tirán o entrenador era Xosé Manuel Francisco e en Perillo era Luis Hernández. Era un momento onde as dúas tripulacións eran as máis poderosas de Galicia. De feito, foron os mellores anos das embarcacións galegas cando iban despois no mes de setembro a Concha, e había esa rivalidade moi grande entre norte e sur, porque case que era a primeira vez que unha embarcación do norte, de Coruña nese caso, pois competía contra as do sur, nese caso contra Tirán. E só hiciste de trainera, o sea, de trainerillas e bateles e así, hiciste alguna vez? Habitualmente facemos de traineras. Hai un par de anos fixemos, por exemplo, o Campeonato de España de bateis, pero é raro que se faga de bateis e de trainerillas. Non coincide moi ben na programación da tele, porque aí hai moitos outros deportes, e sí que é certo que pois cando televisamos remo, o 90% son traineras. Sí, además porque los de bateles así suele ser por YouTube y así, muchos enlaces en directo, más que la televisión. Traineras siguen la televisión, pero... Hoxe en día, con respecto a moitos anos, hai unha diferencia importante. Case todas as federacións, e ás veces incluso os clubs, retransmiten os eventos deportivos. Entón iso libera un pouco de presión á tele, porque antes ibas ao campeonato de Galicia de traiñas e a xente te reclamaba: "Joder, que non dades o de bateis, non dades o de trainerillas", pero eso pasa continuamente, porque despois ibas ao balonmán e había os de voleibol e te dicían: "Non dades voleibol, non dades fútbol sala". Eso vai nunha mochila que ten a televisión ou calquera medio, que todo o mundo sempre pide máis. Bueno, parece que las frases ya están listas, así que nos gustaría continuar con preguntas relacionadas con tu labor como periodista. ¿Crees que el periodismo ha evolucionado mucho en los últimos años? Y si te han afectado mucho esos cambios. Sí, cambiou moitísimo. En dúas cousas. Primeiro, porque aparecen as redes sociais, entón hoxe xa é todo moito máis público, é xa difícil esconder cousas, esconder incluso noticias, é todo veloz. Ten unha parte boa, que a xente se comunica moito máis rápido, pero unha parte moi mala, que aparece moito rumor, moitas noticias que non son certas, e iso crea demasiada confusión e crea incluso demasiada tensión no ambiente. E cambiou moitísimo, incluso para mal, para unha parte. Antes, hai 10 anos, ti podías, imaginemos, o Celta, que está aquí moi preto de Cangas. Ti ibas a un adestramento do Celta e podías coller a calquera xogador, ou podías falar cos xogadores e preguntarlle cousas. Hoxe en día imposible. Hoxe en día, para que che concedan unha entrevista, cada medio, por exemplo, no Celta só ten unha entrevista ao mes, son entrevistas que che limitan o tempo, que apenas podes falar co xogador porque están ali os responsables de prensa, xa non che deixan entrar nos entrenamentos a gravar, está todo como moi bunkerizado. Moi controlado. Sí, moi excesivamente controlado. Hoxe en día, salvo que atopes, imagínate, pois a Iago Aspas, que é daqui do Morrazo, pola rúa, e lle preguntes cousas, o que nas propias instalacións do club é imposible. E esa é a parte mala da evolución que tuvo o periodismo, que hai moita separación hoxe en día entre os periodistas e o que son despois os grandes protagonistas do deporte. Bueno, como ya comentábamos ahora, la influencia de las redes sociales y los medios digitales han perjudicado o beneficiado tu trabajo. Pois ten esas dúas partes. Eu creo que beneficia máis que perxudica, porque nos permite acceder a moitísimos sitios máis. A tele, por exemplo, é moi esclava, a veces para sacar 15 segundos dun corte dunha xogadora, por exemplo, unha xogadora de Burela, que son campeoas de España de Liga, campeonas da Copa da Raíña, campeonas do mundo. Implica desplazarse en coche a Burela cunha cámara dende Santiago, xa son 2 horas de trayecto, outras 2 volver. Ao final, estas 5 horas só para sacar na tele igual 40 segundos. Entón, as redes sociais iso facilita moito. Ten esa parte mala, que a mí non me pasou, pero, por exemplo, a moitos compañeiros que traballan comigo sí que lles pasou, que reciben moitas críticas e iso lles afecta. Eu, por exemplo, non teño redes sociais. Non te gustan? Non é que non me guste, que non teño moito tempo. Non teño moito tempo para dedicarlle a redes sociais. Teño unha que comparto con uns amigos que é corporativa da empresa, entón infórmenme por aí, e depois xa por grupos de chats ou tomando algo cos amigos e cos amigas xa me entero das cousas, pero non teño redes sociais. ¿Cómo manejas la relación con las fuentes y los entrevistados?
hoxe en día máis complicado polo que dicía, porque é moi difícil ter acceso. Por exemplo, hai anos calquera club che mandaba o listado de teléfono de todos os xogadores, xogadoras de balonmán, de fútbol, de voleibol, de fútbol sala, de remo. Hoxe en día dos deportes minoritarios sí que podes ter eses teléfonos, do que é deporte profesional xa imposible, xa non che pasan absolutamente nada. Entón, acabas tirando por la familia pola familia ou polos círculos de cercanía. Eu, por exemplo, coñezo Aspas, ás veces pregúntolle cousas a Aspas, eu atopo pois por Moaña ou por Cangas, coñezo o irmán de Aspas, coñezo amigos de Aspas, o mesmo me pasa no balonmán, pois coñezo os xogadores e pregúntolle cousas pola rúa. Pero no deporte profesional é complicadísimo hoxe en día ter contacto directo cos xogadores. E iso dificulta pois as fontes. E vemos, por exemplo, tanto en tele, radio, páxinas web, podcast, xornais, case que todos falan do mesmo. Porque non hai iso, non hai acceso, cada vez é máis difícil o acceso a fontes, as protagonistas, os protagonistas. Al final é todo moi monótono. É moi monótono, sí, é moi monótono. Se tú colles hoxe, por exemplo, o Faro de Vigo, vai ter as mesmas declaracións que meteu onte Televisión de Galicia, que meteron pola tarde pois a SER, a COPE, Onda Cero, a Radio Galega, as mesmas declaracións que hai en webs, que falan deses mesmos deportes. É todo bastante monótono. Esa é unha parte mala que ten hoxe en día o xornalismo. Como esperas que evolucione tu carreira profesional? Carreira profesional xa non lle queda moito, xa son maior. Vamos a ver, eu pasei por... Tive moita sorte, eu recoñezo que tive moita sorte. Traballo en algo que me encanta, que é o xornalismo. Durante moitísimo tempo retransmitín partidos de fútbol de Champions, que me encanta retransmitir partidos de balonmán, de fútbol, de traíñas. Encántame viaxar, a televisión permitiume durante moitísimos anos viaxar por España e fora de España. Tiña un problema, que iso tiñas que traballar os sábados e os domingos. Entón, como levaba moitísimo tempo, levaba máis de 10 anos traballando sábados e domingos, a parte mala é que cada vez que os amigos, as amigas e a familia pois organizaban algo, casi nunca podía estar. Entón hai un momento, xa cando perdín a boda dunha prima, cando perdín algún bautizo, cando perdín algunhas despedidas de amigos, decidín cambiar o turno. Entón, agora de vez en cando traballo fin de semana para retransmitir, pero habitualmente traballo pola semana. E dedícome máis a facer noticias, a ser redactor e a ser unha cousa que se chama na tele que editor. Comparto con outros, editor, escollemos temas e ou fago eu ou lle encargamos a compañeiros de facer temas. E esa parte sí que me gusta, seleccionar temas, un pouco para apartarse desa monotonía que decías ti e decir, vamos a buscar outras cousas. E tienes algún proxecto de futuro en mente? Pois mira, hai unha posibilidade que ainda non sei se vai sair ou non. Antes da pandemia, no 2019, chamoume unha empresa portuguesa para ir aos xogos panamericanos, que son como xogos olímpicos, pero en versión máis pequena, pero parecido, pero de América, de Sudamérica, de Centroamérica, incluso vai de Norteamérica, compite ás veces tamén Estados Unidos. E este ano, en outubro ou novembro, que se celebran en Chile, pode ser que vaya, e gustaríame, porque fui no 2019 a Perú, nunca estive en uns xogos olímpicos, que pode ser para a xente que lle gusta deportes, esa xornalista ou non, posiblemente no maior espectáculo deportivo que hai, por todo o que se vive ali. Nunca estive en uns xogos olímpicos, vai ser igual difícil que vaya a uns xogos olímpicos, porque tampouco é doado conseguir entradas para ir como afeccionado. Entón, iso, como é o máis parecido, faime ilusión, porque xa me fixo no 2019 moita ilusión. Fun a traballar a retransmitir partidos de balonmán, pero despois encantábame ir a ver as competicións estas que casi nunca vemos durante ano. Entón, gustábame ir a ver os saltos de natación, a esgrima, o taekwondo. Disfrutaba vendo iso, e realmente iba ali como se tuvese pois 18 anos e a primeira vez que vía saltos, cousas que habitualmente deportes que só vexo pola televisión cando son os Xogos Olímpicos.
Vale, hemos llegado a la mitad de la entrevista y para hacerla un poco más amena te queremos proponer un reto. ¿Podrías narrarnos el famoso gol que Yago Aspas le metió al Huesca en Balaídos? Sí, si quieres me acompañas. Y narramos os dos. Narro sin problemas. O famoso gol de Aspas foi, ese me coincidiu, por exemplo, narralo, foi contra o Alavés. Foi das primeiras veces que estaba narrando na tele, non sei se fora no 2002, e fora como o debut de Aspas na segunda división. O Celta tiña moitísimas posibilidades de defender, marcar ali 2 goles. Estaba ese día narrando. Tiña comentarista, Manolo Canaval, así que narro ahora sin problema e pode ser incluso a comentarista. Ai. E damos un pouco para atrás a imaxe e narramos as dous, se queres. E que digo? Pues, para narrar temos que ver as imaxes e xa nos hai. Vale. Ataca o Huesca na busca do empate, recupera o Celta esa pelota, empeza a correr Aspas no campo do conxunto aragonés, balón longo 30 metros, Aspas contra a defensa, carreira do xogador de Moaña, vaya maravilla de Aspas, marcha o Aspas do defensa, Aspas contra o porteiro, gol, outro máis de Aspas. Golazo se acaba de marcar, con esto ya es su 10º gol en esta temporada, un punto más para el Zarra. 10 goles de Aspas esta temporada, le dicen Balaídos, Celta 2, Huesca 0. Esto va tomando forma, las bases ya están que arden, así que continuemos con unas preguntas relacionadas con el deporte. ¿Cómo describiría su trabajo diario como periodista futbolístico? Pois, traballo diario. Desgraciadamente, hoxe en día pasamos moitísimo tempo dentro das redaccións. Estamos na redacción, saímos pouquísimo. A min encántame ir aos sitios porque así falas coas persoas e te enteras das noticias, e non se estás en redacción ao final non te enteras das noticias, pero o día a día basicamente estar en redacción, escoitar algunha rolda de prensa, algunhas entrevistas e facer noticias, e cando tes a posibilidade de sair, pois ti podes crear noticias que non te chegan. ¿Y cómo te mantienes actualizado sobre esas noticias y tendencias y estadísticas y así? Pois, como me gusta o deporte, gustame ler moito, tanto, información diaria de televisións, de radios, de xornais, de webs, de podcast. Hoxe en día, por exemplo, con redes sociais, como hai moito podcast e hai moita xente que está facendo xornalismo, pois é divertido tamén. E basicamente por aí. E despois temos así, cada un ten as súas, chamémoslle fricadas, as súas pequenas bases de datos que vas acumulando pois pequenas historias de xogadoras, de xogadores que sempre despois te valen algún día para ter aí, sacas dese caixón comodín, e comentas algunha cousa que a veces escoitaches. ¿Y qué opinas sobre el nivel de fútbol gallego? ¿En qué crees que podría mejorar? Está bastante ben agora, está bastante ben, aínda que só temos un equipo en primeira división que é o Celta, pero se hoxe en día formásemos... Puede seguir así. Sí. Bueno, los derbis están bien, ¿eh? Os derbis están moi ben, moi ben. Pero así non se suben tanto. Os derbis están moi ben, e estaría moito mellor que houvese ata 4 equipos galegos en primeira división. Pero se formásemos, por exemplo, unha selección galega, como houve hai anos, hoxe en día sería unha selección bastante competitiva porque, ten moito nivel. Certo que hai unha serie de xogadores estilo Aspas que xa están no final da súa carreira. Coincide agora que hai como 3 xeracións, a de Aspas, a de xogadores como Joselu, Lucas Pérez, que están aí nunha idade intermedia, e despois novas xeracións que están liderando xogadores como Gabri Veiga, pois que empezan a irrumpir con forza. Se vemos, por exemplo, os campeonatos juvenis, o Deportivo a temporada pasada foi campeón de España juvenil, e o Celta este ano pois quedou eliminado, se non me equivoco, en cuartos de final. É dicir, que na base tamén se está traballando bastante ben en Galicia. Bueno, pues mejor, para que son moi buenos proxectos para o futuro. Moi bons proxectos para o futuro, porque aparte a veces non nos damos conta, pero os equipos de fútbol, cando están no fútbol profesional, fan que todas as comarcas que están ao redor dese equipo tamén creza, porque chega moita máis xente, os partidos, hai moitísima diferencia entre estar en primeira ou segunda división e estar en categorías máis abaixo, porque se ti estás en primeira ou segunda, habitualmente, pois, igual se desplazan 3.000 aficionados do outro equipo á cidade, danlle colorido á cidade. É moi bonito que haxa moitos equipos
no deporte profesional, fútbol profesional, baloncesto profesional, balonmán, en todos los deportes. Y relacionado con todo lo anterior, ¿qué futuro crees que le espera al Celta cuando se retiren los veteranos? ¿Crees que van a afectar muchos cambios de generación? Está nun momento complicado o Celta ahora, está nun momento complicado porque estes anos vivía demasiado de Aspas e Aspas cada vez pois lle custa máis dar carreiras de 100 metros, se cansa máis alá das lesións que ten así crónicas pois de todos estes anos. Chega unha xeración boísima de xogadores que están agora no Celta B. Que pasa? Que o salto a veces de estar dúas categorías máis abaixo a primeira división é moi complicado, pero no Celta B e no equipo juvenil hai auténticos xogadorazos e a veces os xogadores da casa simplemente cuestión de darlle minutos, como pasou con Gabri Veiga. Sí, de hecho ahora están subiendo a bastantes del Celta B para que un pouco. Para ter minutos, para ter experiencia, a veces aposta por rapaces de 18, 19 anos de fora, se lle dan oportunidades que son oportunidades que non se lle dan os de casa. A Gabri Veiga lle deron oportunidades, agora non está no seu mellor momento, pero por exemplo no mes de decembro en xaneiro estaba nun momento de forma espectacular e xa se di que van a pagar 40 millóns de euros por el, que non está mal, 40 millóns de euros para o Celta. No, sí. Terían para invertir aí na canteira moitísimos cartos. Pero aparte de Veiga hai moitísimos xogadores. Están Hugo Álvarez, Hugo Sotelo, está Miguel, que é un xogador moi bo, está Carlos Domínguez, que é un central no primeiro equipo que ten poucos minutos, pero tamén é moi bo, e son todos xogadores que teñen 20 anos. O que non lle podemos pedir a eses xogadores, que a veces sí que pasa, o público exixirlle a eses que rindan igual que os que cobran 10 veces máis e teñen 30 anos. Todo ten un pequeno proceso e todos necesitamos 2-3 anos para ir mellorando e para arrancar. ¿Y por qué equipo te decantarías? ¿Qué equipo llevas en el corazón, por así decirlo? No corazón, equipo de balonmán Cangas. Despois estaría o Alondras e digamos que nun terceiro nivel estaría o Celta. Fun moitísimo máis forofo do Celta do que son agora. Cando estudiaba en Cangas, por exemplo, si que iba cos amigos de aficionado ao Celta. Agora de aficionado, cando teño posibilidades de ir, dame pereza. Disfruto máis no balonmán porque, máis algo de que un deporte así do pobo, pareceme un deporte moito máis dinámico, moito máis ambiente, e non só deporte, algo de espectáculo e moita diversión. Que no fútbol eso a veces non pasa. Parece un pouco, sí. Más insultos que outras cosas. Sí, a veces sí, ou a veces hai un 0-0 e é moi aburrido. Entón un día de inverno, de moita chuvia, moito frío, dis, menudo castañazo de partido acabamos de ver. Sí, la verdad que sí. E perder tanto tiempo aí para... Neso noutros deportes, como baloncesto, balonmán, fútbol sala, que son máis dinámicos, non pasa. Ti che gusta o remo. O remo, por exemplo, ten eso, que a veces ver regatas de traineras dentro do muelle é aburrido. Sí, y de trainerillas, porque son muy largos y se sacan mucha distancia, por eso los bateles es mejor, porque van como muy seguidos. Sí, claro, son máis curtos, máis tensión, menos tempo, entón é máis vibrante para os aficionados. Sufres, pero si ganas mejor. Eso sempre. Suponemos que por tu trabajo viajarás mucho. ¿Podrías contarnos alguna anécdota de algún viaje? Si, hubo unha época sobre todo que viaxaba moito e fora de España, por España tamén, e fora de España. Pois mira, fora de España, por exemplo, unha das máis bonitas que recordo sempre, aparte acababa de entrar na tele, tiña 23 anos, fun a París, estábamos no Mundial de Francia de 1998 e íbamos no coche para un campo de fútbol e nun semáforo o coche que estaba ao lado iba Diego Armando Maradona. Ostras. Sí, eso foi o que dixemos todos. Ostras, Maradona. Entón iba conducindo, viaxábamos 3, un produtor e un cámara. O cámara colleu a cámara, empezamos a gravar, Maradona saudou así, arrancou e durante moitísimos kilómetros estuvimos detrás dese coche grabando. Aparte Maradona e así, todo un símbolo do fútbol. E nese momento eu, que era moi novo, 23 anos, era das miñas primeiras saídas coa tele, dixen, maravilloso, primeira saída, Maradona aquí ao lado. Que pasada. Pero moi bonitas. As viaxes habitualmente son moi bonitas porque
vas a sitios que habitualmente non vas de vacacións. Por exemplo, fun a Belgrado cando rematara a Guerra dos Balcáns e, claro, atopas unha cidade completamente destrozada. E, bueno, esas experiencias de viaxe son moi bonitas. Ir así co Deportivo a Noruega, a Trondheim, e ver como cuidan ali os campos de fútbol, os aficionados, como cuidan a prensa. Tiene que ser totalmente diferente. Completamente distinto. No descanso dos partidos, por exemplo, os medios de comunicación te traían un catering con cunha cea, cunha bandesa. Carai. Era todo moi diferente. E como aí coincidía pois que era moi novo, me sorprendía todo moitísimo. ¿Con qué periodista te quedarías? ¿De La Morena o José María García? Carai, son os dous moi maiores, eso quere decir xa que son maior. Desos dous, a de La Morena non escoitaba moito, escoitaba máis cando tiña igual 14 anos, 15 anos, a García polas noites. De La Morena sí que me gustaba unha cousa, que facía unhas entrevistas moi bonitas. Así, García era como moi agresivo e o outro pois era como moito máis emocional. Preguntaba moitas cousas que non tiñan relación co deporte. Entón, a veces me gustaba, desde La Morena, escoitar as entrevistas. Pero depois, como houve unha guerra entre eles, e foi unha época así un pouco extraña, xa deixei de escoitalos. La parrilla ya está casi a punto, pero antes de despedirnos, aquí van las últimas preguntas. En una parrillada con amigos, ¿qué ingrediente no podría faltar? Unhas sonrisas e despois de comida absolutamente todo, porque me gusta todo, pero peixe sobre todo, sonrisas, peixe. Muy bien. ¿Y cuál es tu comida gallega favorita? Carai, que complicado. É que me gusta todo, mira, gústame o pulpo, encántame, a tortilla de patacas que fai a miña nai encántame, o cocido da miña nai encántame. Habitualmente me encanta case todo o que fai a miña nai, pero o bacallau que o cociña meu pai encántame. Pero non me quedaría con unha, porque é que me gusta todo, me gusta todo. Vale, Guillermo Carrecedo nos ha dejado una pregunta para ti. ¿Realmente eres forofo del fútbol y te gusta practicarlo o simplemente te gusta ser periodista? Gústame ser periodista, gústame neste caso ser periodista de fútbol. Practiquei o fútbol, xa non son forofo de fútbol, xoguei no Alondras ata xuvenís, iba moito ao Celta a ver os partidos como aficionados, coincidiu tamén nunha época aí de moita rivalidade co Deportivo, e despois, como na tele xa tiña, cando empecé a traballar na miña cabeza moitas horas de fútbol, deixei de ser tan forofo de fútbol. Son moi forofo do balonmán, sí, aí sou... Aborreciste. Que? Aborreciste el fútbol. O fútbol, sí, non é aborrecer, pero non me gustaba xa tanto ir aos campos. Como o meu traballo era moito fútbol, disfrutaba moitísimo máis co balonmán. E aí sí que recoñezo que son moi friki e moi forofo do balonmán. Nuestro próximo entrevistado será Fran Paredes. ¿Qué pregunta le dejarías? Pois a Fran Paredes deixaríalle esa pregunta de que eu sempre teño dúbidas cos actores de que é máis difícil. Por exemplo, nunha serie diaria que che entreguen os guións todos os días e non tes tempo de ver os diálogos, senón que tes que ler, tes que aprendelo e xa empezar a gravar, ou é máis difícil que nunha película entreganche os guións, tes moitísimo tempo para preparar ese papel e entón te metes moitísimo máis nese papel e iso implica máis exixencia. É como un directo que o das series diarias, que case ao mesmo tempo que están rodando e están dando os diálogos, ou outro que exixe moitísima máis preparación. Que é máis complicado neses dous campos? Vale, pues muchas gracias por guardar un ratito para venir con nosotros y pues nada, esperamos que hayas pasado un buen rato. Moi bo rato e encantado de vir aquí, encantado. Pues muchas gracias. La semana que viene estará con nosotros el actor Fran Paredes.